Música coa bola presenta o 11 galego da xornada. 144. Benvidos e benvidas unha semana máis, un luns máis, o 11 galego da xornada. Que tal, como estades? Grazas por acompañarnos de novo unha semana máis neste repaso da actualidade futbolística galega. No 11 galego van 144, chegaremos ata o 150 nesta tempada 25-26. Un 11 un poquinho especial porque non vai haber entrevistas cos protagonistas, cousas que pasan, que hai moita xente de vacacións, pero o que non está de vacacións curra hoxe, deulle por currar, últimamente curra sempre. Antón Vieites, que tal, moi boas? Currei. Que pasa, que tal, como estás? Curraches, todo ben. Non son moi boas horas, pero si noites. Saúdos, compañeiros, di Adrián Tsunami. Bueno, noites? No, noites tampouco, non? Porque agora cambiou, claro, agora son as 8 en realidad. Pero bueno, mellor este horario, non lle digas eso a Jorge Mira, non vai a ser. No, claro, é que hoxe preparaches aí un par de cousiñas interesantes, ademais de que son interesantes. Eu penso que forman parte do delirio que tal, Joana, moi boas. Sí, o delirio o que nos leva a Fica coa bola un pouco, a mini sección que xa se convertiu en actualizar como vai a guerra e canto lle preocupa a Antón o tema da gasolina. Un chío especial para iso tamén. Vale, perfecto. Despois tamén unha especie de show aí que fixo recuperando tamén outro chío que se fixo bastante viral nestas últimas datas. E a última tamén é a do cambio de hora, claro. Son un pouco as tres cosas que resumen así. Poden ser as miñas tres cousas favoritas, sí, agora mesmo. O cambio de hora, a guerra e o bilingüismo. Falar mal, tiros e horas, ¿no? Hoxe temos a un que nos pintou a cariña, entonces non son boas, pero mención merecida, di Adrián Tsunami. Bueno, realmente non o temos. Realmente non o temos. Hubo un bis como os cantantes nos concertos, tentámolo de novo, pero non puido ser. Así que bueno, imos por orden natural, imos facer como se sí que o tivésemos. Así que o primeiro é falar dos ovos da boa, el huevo de la abuela, os mellores ovos do mundo, no día e no Carrefour, na Mirande, parte da hostelería galega, tamén no cantón de Melide, en La Huevería, ese sitio onde podes ir tomar un café, tamén mercar ovos da boa a boísimo prezo, mellor prezo que nunca. As galiñas en liberdade, os ovos camperos que son alimentadas, esas galiñas esas con, bueno, cereais de altísima calidade, unha auténtica barbaridade, así que el huevo de la abuela patrocina o ovazo da xornada. E o protagonista do ovazo da xornada tería que ser Jorge Millán. Vai seguir sendo Jorge Millán, é o protagonista do ovazo da xornada neste 11 galego 144. Con el huevo de la abuela marcou un hat-trick na vitoria do Beluso de Bruno Gago, que quere aínda neste treito final de liga engancharse esa pelexa polo playoff. Agora mesmo media táboa, marcou 3 goles, un hat-trick. Pero volveu pasar, Antón. Xa a última vez que quixemos falar con el, pois botou 4 ou 5 horas sen contestar o teléfono. Pensábamos que lle pasara algo e finalmente pois non falamos con el polo Nadal, coido que foi ese primeiro intento. Hoxe que foi ano pasado. Sí, foi a tempada pasada. Hoxe directamente nin contestou. Mandei unha mensaxe ás 11 da mañá, outras 5 da tarde, outras 7 e algo. Intentei a través do seu adestrador, a través do Indio Fernández, a través de medio caso de xogadores do Beluso, e non houve forma de que contestase. Tamén é certo que ten xustificación, digamos. El curra na batea, curra no mexilón, e digamos que a xente que curra no mexilón pois durme de día. É normal, madrugan moito, collen o mexilón na batea, fan un traballo super honorable. Entón Jorge Millán non pode estar aquí connosco, pero bueno, imos falar un pouco da xeira que leva o Beluso, a ver os seus goles e a ver se a terceira vai a vencida, non? Cando volva a destacar Jorge Millán, pois a ver se podemos por fin falar con el, que ademais dixéronos que é un persoeiro, non maneja moito o tema das redes sociais e deste tipo de cousas, pero que é un auténtico persoeiro, así que non sei por onde queres empezar, Antón, polo partido un pouquiño. Sei, por dicir que o chiste que xa fixen antes de entrar en directo contigo, que o ser humano é o único que tropeza dúas veces ca mesma pedra. que somos nós tentando entrevistar a Jorge Millán, ¿no? Sí. Vale. Claro, non sabía que non che contestaron durante todo o día.
Claro, no. Unha mensaxe ás 11, outras 5, outras 7, nada, ningunha. Chameino por teléfono tamén, nada. Apaga o móvil Sabemos esta vez está dormindo ou pasou algo de raro? Eu creo que está dormindo. De feito, directamente no. Sí, véxolle máis opcións de que estea dormindo hoxe que a última vez que nos deixou tiradas. Porque a última vez polo menos sí que concretáramos a entrevista, hoxe nin iso. Hoxe non houbo nin. De feito, a mensaxe que lle mandei ás 11 foi, bueno, desta vai, non? Como dicindo, agora sí. Pois non, base que non. Imos ver o hat-trick que fixo Jorge Millán nesa vitoria do Beluso de Bruno Gago ante o Vilalonga, a ver que parece que lle custa aí un chesquiño arrancar a Tibi, aí está. É o resumo de Tibi, son os goles, e tamén hai outra acción de Jorge Millán que puido ser o póker, adiantouse o Vilalonga co tanto de Michael Barbosa nese erro en saída de balón do Beluso 1-0. Na primeira metade, despois, todo pasa en 20 minutos. Entre os 60 e 80, empata Jorge Millán metendo rápido a testa nunha acción de dianteiro nato. E despois, esta xogada é espectacular. O control co túnel. Pero como fallou esa, o sea. Se chega a marcar isto, Jorge Millán. Fallou a máis bonita, macho. Boa batea en 8 horas. El collo llevo o mexilón por él, ¿no? Cuidado, vaya control. Espectacular. Isto foi con empate a 1, isto foi un minuto despois do gol do empate, e 2 minutos despois do gol do empate pasou isto. Para dentro. Porteiro do Vilalonga. Non foi o seu mellor día do non é o Jato Ortoño, non é, non? Do Jato de Ortoño. Sí que? Sí. Bueno, unha aperta de aquí o Jato de Ortoño. Tipazo sempre. E no terceiro non sei ti que pensas. A mí, a primeira vez que vi o gol, pode ser fora de xogo. Fora de xogo, non sei. Non ia para dentro. A ver, déxame velo ben. Non vai para dentro. Pase. Non vai para dentro. É un pase, sí, pode ser que sexa un pase. A ver, cando é pa o hat-trick tes que metela, tío, non che queda outra. Mira, e o Vilalonga que aínda tivo as súas opcións co gol de Manu Bugallo. Este gol que prácticamente non se ve, pero bueno, recurtou diferentes no 87 Manu Bugallo para ese resultado final en San Pedro entre Vilalonga e Beluso, entre o equipo de Bruno Gago que vai cara arriba, Sí, vai cara arriba, con esta vitoria o Beluso que queda aí, como dicíamos antes, nesa meta de táboa, nese grupo que se quere enganchar aínda a pelexa polo playoff, a falta pois agora mesmo de 6 partidos nesta preferente sur. Lembremos que a vindeira semana non hai paro na preferente, así que probablemente tampouco haxa 11 galego. Beluso 41 puntos, 44 Areas, 45 Arnoia, 48 Lemos e Porriño, 49 Antela. Non sei como ves a cousa, Antón. No norte dites moi claro que os que están van quedar, non sei se no sur telo tan claro, despois de tamén o sorpaso que hubo esta fin de semana coa vitoria do Pontevedra B de Sergio Morera 4-1 ante o Tide e ese empate do Atios ante precisamente o Cultural Areas de Iago Llao. No, eu no sur non me atrevo a dictaminar nada, Está moi forte o Pontevedra B, está moi forte o Porto Novo, o Lemos tamén leva unha xeira que non perde ningún partido, queres enganchar Atlético Arnoia, Cultural Areas, Beluso. Un pouco igual poñemos o corte, non? No Beluso, pero eu non sei quen se vai a meter, non teño nin idea. Di Adri Tsunami que vayamos a Copa o mércores ás 9:15 Atlético con Barro contra o Vilalonga e o xoves no haya Porto Novo ás 6. Non sei que plans tes ti para esta Semana Santa, pero eu creo que vou declinar a oferta de Adrián Tsunami. Moitas grazas polo convite, pero creo que non, que vou declinar a oferta. Entón, ti que dis? O xoves estarei na Lomba, volvendo a tentar facer gafe coa bola unha realidade, non? Sí. Non sei se pode decir isto ou non, pero bueno, no, obviamente. Iremos ali podese contar que vou facer o partido para radio, pero como non hai programa, basicamente digamos que vou para coller protagonistas, polo tanto, permíteme durante o partido estar sacando contido e intentar ter un reel dese partido de Sarousa Racing Vilalbés na terceira. Bueno, en principio a Copa no... A Copa non mola, non? A Copa non mola neste caso. A Copa mola, pero 9:15 en Conbarro. Precisamos tamén un chisquiño de vacacións. E se estivese Jatalín diría, como se non as collerades nunca as vacacións, macho. Xa me vacilo eu, porque como non está Jatalín non hai ninguén que nos poña aí a labazada. Por certo, sí, pero bueno, hoxe boa viaxe para Madialevo, que lle vin nas historias que estaba en Edimburgo, así que se ve isto en diferido, pois unha aperta dende aquí. Moi top Edimburgo, a mí me gustou moito. Sí, señor, sí, señor. Por certo, por rematar
xa co tema do Beluso e agora seguimos contando contos. Un inicio de tempada moi complicado despois dese ano tan ilusionante que foi o do ano pasado co playoff a terceira, que se decidiu pois ao final de todo nos penaltis contra o Cambados despois do temporadón histórico as ordes de Rafa Villaverde. Este ano un inicio moi regular ao principio, sufrindo tamén moitas xornadas en descenso. É certo que a xeira dende que chegou Bruno Gago en canto a puntuación non é ningunha animalada, apuntáchelo ti antes, 16 de 27 puntos, pero sí que é certo que hai unha mellora evidente nos resultados e no xogo do equipo que lle van permitir pois estas últimas 6 xornadas pois ter opcións, non, de se engancha 3-4 vitorias consecutivas, pois pelexar ata o final por esa quinta praza ou cuarta praza de playoff no Preferente Sur, así que creo que Jorge Millán cun hat-trick que despois tamén de que se faga un pouco meme, non, que estea durmiendo porque vai ao mexilón, pois tiña que estar neste ovazo da xornada con el gol de la abuela. Creo que son 16 de 27 porque, bueno, non me meti... a federación ou a aplicación da federación leva colgada todo o día. Entón hoxe dificultounos bastantes cousas. Non será Jorge Millán quen leva o servidor da aplicación da Futgal e como ele está dormindo levamos todo o día sen Futgal, non? Dificultou bastantes cousas, pero máis ou menos co post de Instagram que subiu Beluso o 29 de xaneiro, creo que debuta na casa contra Ontela e creo que son 16 de 27. Se non son 16 de 27, son 19 de 30. Non sei se xa debutará contra el Tanavia ou non teño claro, porque non pude mirar a acta dese día, pero en calquera caso, o que está claro é que está en proporción de poder sumar 2 puntos por partido, de ter esa estadística dende a chegada de Bruno Gago, que unha mellora notable no rendemento do Beluso que se quere animar na festa do playoff, claro que sí. Tipazo Bruno Gago, eu creo que a terceira persoa que lle mercou un merchandising a Fica coa bola en canto lanzamos. Lembro quedar con el aí no chiringuito, ali pasando al dan, un fenómeno Bruno Gago, así que moi ledos de que lle vayan ben as cousas, e o dito, a ver se a terceira vai a entrevista con Jorge Millán. Retomando, ollo a ese de Chantada que está a 15 do segundo, sí señor, camiño da Preferente a ese de Chantada. Non sei se querías retomar o tema que estabas comentando antes. Sí. Porque, pero claro, que non este Jata Limoxe doeme un pouco, porque a verdade que nos descuadramos, porque non sei canta xente vivo da segunda división, que me parece histórico, que non ten precedentes. O Comité da Federación marcha de vacacións por Semana Santa e non sancionará este venres os futbolistas que sean expulsados, nin os que cumplan 5 na xornada intersemanal. Aí está, o sea, Jatalim, aí está, Jatalim. Boa noite, Como imos traballarnos se o estatuto oficial non traballa e di, bueno, isto é así, non pasa nada, se non cumple sanción esta semana, cumple esa semana que ven. Xa está, non pasa nada, é que a vida hai que tomala así, como comité da federación, como Fica coa bola, bueno, a modiño, hai que tomala a modiño, pasiño a paso, propoño unha cousa, ¿Sí? Non sei se lle ocurriu a ningún da federación, xa que estamos en Semana Santa, e igual, non sei, a xente do comité ten fe, pois que teña fe que o domingo de resurrección que perdonen os quintos cartóns amarelos da xornada internacional. Está ben, ¿no? Se non se van a cumprir ata a semana seguinte, máis ya. O sea, pareceme histórico porque hai que ter en conta os que teñen 3 cartóns. Ou 8. Porque se ven martes, sábado, cartón amarelo non xoga a semana seguinte. Bueno, espectacular. Domingo de resurrección, se xogan o domingo de resurrección, nunca mellor dito. É o que ten. Por certo, que mañá hai un Deportivo Córdoba 8 en Riazor, que despois do empate no Molinón, pois é moi importante para o equipo de Antonio Hidalgo para seguir nesa zona nobre da segunda división. Temos algo máis sobre Jorge Millán, o Beluso, o bazo da xornada, algo máis, ou pasamos o Exalta? Que se gaña o Depor mañá, que se mete co líder tamén, que está todo moi comprimido na segunda división. Pode dormir o Depor non líder, porque non ten o golaveraste, creo que ten que gañar por 4 goles de diferenza tamén. Entón, non líder, pero sí co líder empatado a puntos co Racing, así que 2 partidos moi importantes que ten o Depor esta semana en Riazor. Temos os ovos, temos a proteína, imos agora ao ximnasio, o mellor ximnasio do mundo, na Avenida Lugo 6 Baixo en Pontevedra. Ademais hoxe moi especial porque o protagonista é fiel, é habitual do Exalta Centro Deportivo, e ademais moi colega tamén de Borja e María. Exalta, xa sabedes, Exalta alo próximamente, ese super ximnasio que están preparando. Se xa era bo Exalta normal, imagina a súa segunda versión mellorada aínda máis, moi pretiño ademais de onde estaba o primeiro, así que imos co xogador Exalta da xornada.
E o xogador exalta da xornada, pois xa vedes aí, é Carlos Pacheco, que tampouco vai estar aquí connosco en directo esta noite, pero neste caso non ten que ver con quedar dormido, senón... É o todo o contrario. É todo o contrario. Bueno, é verdade que tiña hoxe traballo tamén. De feito, non sei se o podemos contar ou non, pero vou non soltar. Tiña que ir a Portugal a axudar o seu pai a arranxar túneles, o cal, pois creo que é algo moi exótico. E como lle dixen a Bruno Gago mentres intentábamos chamar a Jorge Millán, o non sepa que nos fagan unha telenovela ou algo, porque é tremendo, un arranxando túneles e outro dormindo despois de ir a polo mexilón. Isto de fica coa bola, é o que ten. Dignificamos a xente que xoga ao fútbol e ademais ten outro tipo de traballos, pero fixemos aí como a chiscadela, xa que queríamos facer algo especial cando inauguren ese Exalta Halo Borja e María en Pontevedra, pois facer un directo especial, un vídeo especial, que mellor que gardar esta entrevista de xogadores alta xornada con Carlos Pacheco, despois ademais de que Arousa se poña líder tras superar os Somozas por 1-0 ese picazo do Compos, pois facera no verán, non? Para repasar un poquinho a súa traxectoria, que Carlos Pacheco pois ten unha traxectoria espectacular, e agardar un poquinho para o verán, montar unha boa entrevista durante, como digo, eses meses de verán, en xuño probablemente, e facer aí un set chulo no Exalta Halo e montar unha boa entrevista. Son mozos Borja e María, sí, son marido e muller. Temos, non pode estar aquí connosco, pero temos o saúdo que nos mandou Carlos Pacheco, que segundo nos dixeron foi o mellor do Arousa Somozas, un Arousa que venceu pola mínima con ese gol en propia do Somozas moi desafortunado, pero que estivo sobre todo moi serio en defensa, tivo oportunidades, por exemplo, Alex Rey para gañalo antes, pero finalmente decantouse ese 1-0 co gol en propia, e isto é que nos dixo Carlos Pacheco. ¿Qué pasa, mi gente? Nada, simplemente dar las gracias a Fica Coabola por haberse acordado de mí, por este nombramiento. Después de 15.000 partidos y más años que un árbol, esta noche podré dormir tranquilo. Me hace especialmente ilusión por lo que significa Exalta para mí y en mi vida. Creo que Borja y María seguramente estén igual de contentos o más incluso que yo. Y nada, vosotros que sigáis en esa línea, que hacéis un trabajo increíble, dándole visibilidad tanto al fútbol como en este caso al futbolista. Se nota toda la pasión que le ponéis en cada programa y que os deseo lo mejor. Un saludo. Un fenómeno, Carlos Pacheco, un auténtico fenómeno, e como digo, no mes de xuño, en canto remate un pouco a tempada, veremos celebrando os arlequinados o ascenso ou non, ou que pasa de aquí ao final de Liga, pero pase o que pase, e deste ter unha conversa pois máis extensa, máis longa, máis de repaso da carreira completa do que é un auténtico central como a Copa dun Pino que Carlos Pacheco, ademais dun tipazo cun corazón xigantesco, así que dende aquí moitas grazas e o dito, e quedamos emprazados para esa entrevista de xogadores alta deste 11 Galego 144 para máis adiante. Non sei sobre o Arousa Somozas se queres comentar algo. A foto de Alex Rey parece que marcou el o gol. De feito, Gonzalo na radio narra o gol como se fose de Alex Rey, porque eu creo que a xogada foi tan rocambolesca que nin lle deu o tempo ou non tivo moita xente a oportunidade que estaba na lomba e non estaba xusto nese momento moi atento a ver como fora o gol. Sí, que non te imaginas que pase o que pasou, non? É unha saída errónea de Brando Somozas, un pase atrás que non ven ao conto, bota ese balón e Iago que non chega a despexar. E claro, espectacular. O gol do Arousa, dinámica de equipo que gaña moitísimos partidos, e hai que gañarlos así. Igual que os gañou no 90, tivo semanas de gañarlos no 90, onte tamén na segunda metade, pois foi quen de gañalo sen rematar a porta e poñéndose líder na terceira galega. Estades vendo un vídeo espectacular que montou o amigo Adri, RNX Foto, tedelo en Instagram tamén, está lle dando moitísima cera na súa conta de Instagram, e bueno, xa vedes o nivel fotográfico, o nivel visual que teñen esas cámaras, esas mans de Adri, que son unha auténtica animalada, mellorando cada día, como digo, o seu contío, tamén con eses cromos que está facendo agora dos xogadores da terceira federación, tamén algo de xuvenís, e montou un vídeo espectacular deste partido
na lomba, sempre con esa escuadra arlequinada animando o seu equipo, cun bo ambiente na lomba. Moi enfadado Stili co gol en propia que recibiu o seu equipo, foi un gran partido e bueno, quedamos con Carlos Pacheco porque nos dixeron que estivo espectacular no partido na lomba e con esta vitoria Arousa, pois como dicíamos, queda asalta o liderado, 56 puntos, 2 por riba do Compos que ten 54. Como é a xornada deste xoves para seguir, porque lembremos que a preferente para a vindeira fin de semana, pero na terceira estamos no medio dunha semana de 3 partidos. O primeiro foi este fin de semana, o seguinte será o xoves e o vindeiro e a vindeira fin de Antón. É a primeira vez que o Compos non é líder esta tempada. É a primeira vez que hai sorpaso. O Arousa que remontou nos últimos 10 partidos 13 puntos. Nos últimos 10 partidos, dos últimos 30 puntos, o Arousa fixo 26. 27 fixo o Barco. É que non perdeu en todo 2026 o Arousa. O sea, é unha animalada. Dende que empezou 2026 gañou prácticamente todos os partidos, non sei, terá 2 empates ou un como moito. Atlético Arteixo, na casa. Atlético Arteixo, correcto. Que non sei se hai outro por aí ou non, pero sí, é unha animalada de xeira. É unha animalada de xeira o de Gonza, é unha animalada de xeira o do Arousa, tamén o do Barco, logo falaremos do Barco, pero bueno, quedo o do Arousa. Mira, 2026 empata co Cambados no 11 de xaneiro, empatou co Alondras o 14 de febreiro e empatou co Arteixo o 15 de marzo. O resto, todo vitorias dende que empezou 2026, que ademais diso, pois sumado como dis a ese baixón do Compos, pois fai que o Arousa de Gonza, falta de 7 partidos, pois estea líder da terceira. Boas noites amigos de Marcos Piedras, non me chegou a notificación, aínda acabo de entrar, non hai problema ningún. Tiñamos prota do Beluso, pero está dormindo, que vai o mexilón, é o que ten, non hai problema, non hai problema. Vou ver se me contestou, non, aínda non contestou. Jorge Millán segue dormindo, aí está. É tremendo. Pois Carlos Pacheco, xabarín da Lama, que falaremos con el neste mes de xuño, unha entrevista máis longa, pois que é o xogador exacto deste 11 galego 144. Grazas pola súa mensaxe, partidazo o seu, e veremos que pasa co Arousa de aquí ao final de temporada. Non ven outra vez, di Marcos Piedras. Non ven. Polo menos esta vez non nos deixou tirados, simplemente non contestou en todo o día e xa está. Crack, di Jatali. Un pouco o mesmo. Bueno, é parecido. A ver, é peor a primeira vez, porque a primeira vez... Sí, no. Moito peor a primeira vez, porque a primeira vez confirma a entrevista e despois deixa de contestar durante 5 horas e eu estaba preocupado, chamando, en plan, oye, pasou algo, ou non, eu non sabía que traballaba no Mexilón. Esta vez xa vou sobre aviso, xa sei que curra no Mexilón, que durme todo o día e non me dixo que sí, simplemente non contestou en todo o día. Bueno, moito peor a primeira. Moito peor a primeira que a segunda, moito peor. Vale. Porcentaxe e xornada de ascenso Compostela hoxe, que se me mollo, 50%. Votan as hecho no. Como vos vacila Jorge Millán, sí, dende logo. Eu creo que ascendo Compos, aínda así. Mira, estou no dicindo con Carlos Pacheco meu carón, creo que ascendo Compos, pero de calle, en plan, que lle sobran 3-4 xornadas. De verdad que o penso. Bueno, pois gaña yo Arousa no duelo directo, que é en 3 semanas, non? No, é 12 de abril, que é a semana que ven. 12 de abril. O sea, semana 3 partidos, semana seguinte, Arousa Compostela. Ah, vale. Hoxe comparei calendarios. Xa sabes que me gustan moito os calendarios. Non sei quen o ten máis difícil, pero non son calendarios factibles. Arousa Racing Vilalbés, xoves 12 da mañá. E despois Estradense Arousa Derbi da provincia de Pontevedra. Arousa Compos, Barco Arousa, Arousa Boiro, Cambados Arousa e Arousa Céltica. Claro, pecha co Céltica, que aí se o Céltica está aínda metido na pelexa por playoff, cuidado, porque ese derbi xa é quente de por sí, se están os dous xogando cousas, cuidado. Non é un calendario doado, pero o calendario do Compos agora mesmo, ponme a clasificación, pinchame a clasificación. Pincha. Pinchame a clasificación. no. Arousa primeiro, Compostela segundo, Atlético Arteixo terceiro, Somozas cuarto, Gran Peña quinto. Pois dos 5 primeiros o Compos ten que xogar contra todos. Agora mesmo. Compos Gran Peña xoves, 12 da mañá. Cuidado, Compos Atlético Arteixo, domingo 12 da mañá. Logo Arousa, logo Monta, logo vai a Condocia,
recibe a Estradense e pecha co Viveiro en Viveiro. Puf, pois igual non lle sobran 3 xornadas, igual me como as miñas palabras en cuestión de minuto e medio, Cuidado co calendario, que queda unha terceira, queda o mellorciño, queda o mellorciño. Así que a ver, para a semana, aínda que non haxa 11, igual hai que facer algo coa terceira. A terceira, porque sí, porque actualizala hai que sobre todo a semana que ven imos a pechar Semana Santa o luns de algo. O luns de? No. Non sei, domingo de Resurrección o luns xa non hai nada, non? El día del niño. Eu que sei, tío, ni idea. Calendarios moi jodidos. Luz de Pascua. Luz de Pascua. Claro, é a Pascua, claro. Calendarios moi jodidos van pinchar varios equipos, dije Talim. O luns de Pascua quedarán 15 puntos na terceira, 12 na segunda federación. E 15 na preferente, que xa quedan agora. Bueno, o 18, 15, 18, non sei. Quedan 6 na preferente. Pois 18. Non queda nada. Espectacular. Cuidado, queda o mellor. Pois aí están os protagonistas deste 11. Vale, Antón, hai que poñelo ben. A ver, agarda un segundiño. Aí están mentes os protagonistas deste 11 galego 134. Este 11 galego 134. Carlos Pacheco aí no centro da defensa. Podes ir contando mentres o esquema que ten este 11 galego, Antón. Non sei, creo que son 5 atrás. 5-3-2, gústame o esquema. 5-3-2, sen extremos, Por lo tanto, 3 centrais, 2 carrileiros que cheguen arriba. Bueno, que cheguen arriba. Que fagan o que poidan. 3 centrocampistas, un par deles gustalle máis atacar que defender. Sí, é verdad. Hai un metrónomo e dous media puntas. Sí, e 2 chegadores, sí. E arriba do dianteiros. E un xa é Jorge Millán, así que só queda outro por descubrir. Por desvelar. E non houve moitos goleadores esta semana. Outra vez foi unha semana de moito máis central. Defensas. Sí. Toda razón. Pois aí están, Carlos Pacheco, xogador xalta da xornada co Arousa, e Jorge Millán, protagonista do bazo da xornada con ese hat-trick co Beluso ante o Vilalonga. Xa marchamos de verán, non queda nada. Sí, no. Está pensando na vacación xa. Claro, eu sempre, pensando sempre. No, digo Jatelime. Tamén, ese tamén. Na portería deste 11 galego 144 hai un grande esquecido, evidentemente, que é Manu Vizoso, que lle permitiu a Unión Deportiva Ourense sumar un punto en Luanco ante o Marino, aínda que o penalti non era penalti, pero foi un paradón criminal, outro recital de Manu Vizoso, e o grande esquecido deste 11 galego 144, porque na portería temos a Dani Sampaio Dolalín, segunda aparición de Dani Sampaio Dolalín, que pode ser campeón en cuestión de 2 semanas, e a vindeira semana non, porque non hai preferente. Correcto. No vindeiro partido a conta está clara, que non me lembro agora contra quen é o partido do Dolalín de dentro de 2 semanas, pero bueno, se gaña e o Negreira palma na casa contra a Dumbría, campeón, a falta de 5 xornadas. Quen o diría? Coa xeira dende que chegou Dani Méndez, pois tarde ou cedo ia pasar. A ver, que vexo por aquí as seguintes semanas. 12 de abril, Lalín Oval e Negreira Dumbría, como ben dicías. Así que esa é a seguinte xornada. O Compos non gaña no Candocia, di Iker Formoso. Veremos. Buf, o partido deste xoves, o Gran Peña ven moi ben, O Gran Peña ven moi ben. Pero bueno, o Gran Peña fora da casa baixa. Sí, baixa, a ver, que Barreiro... A casa, bueno, vamos a facer spoiler, logo falamos do Gran Peña. Imos co Lalín, que vai a ritmo de campeón e que ten, pois, por suposto, un bo porteiro, un moi bo equipo, pero nomes moi salientables, o mítico que se di no fútbol, de cun porteiro e un dianteiro, pois neste caso é cun porteiro como Sam Payo, que para eso está posto como se fose un santo neste caso, o exporteiro do Ourense, e ten a Cipi e Zape arriba, ten a Manu Vilariño e a Eloi Ferreira que marcan os goles, ademais 2 golazos esta fin de semana para gañarlle o Victoria de Mandallo, que subiu aí un reel, que está no medio da pelexa pola salvación esta preferente norte, pois venceu 1-2 na Grela, Vitoria 1, Lalín 2 e 2 golazos de Cipi e Zape, cada un nunha banda, e temos por aí o resumo de ti, Antón. Sí, bueno, fixen aí un pouco o resumo. No 3 da primeira metade adiantouse o Lalín con este golazo. Encántame como lle pega seco ao pau alonxado, ese balón que bota, parece un golazo de Manu Vilariño, como digo, no 3 da primeira. Un golazo, É un golazo, a verdade que sí. Que marxe tens hecho? Quédalle máis dun partido de Arousa domingo, podería caer sí ou sí a lomba 12 do 4. Eu creo que chega ata o final xa. Se non caeu... Logo
respostamos porque, xa que temos o Dai. vídeo posto. Non, digo, a primeira parada, boa intervención, gústame que chapa o balón Sampaio, que non deixa opción a rexeite, vai incrementando o nivel. Esta pareceme un paradón moi difícil porque se vos fixades ten moita xente diante. Ese balón sai Sí, é man dura demais, Sí. Paradón, Sai con potencia, e moita xente diante, pero este, sen dúbida, co 0 no marcador, o remate espectacular, pero a parada. Paradón animalada, A ver, era un golazo, Vaya man que lle saca. O remate que creo que é de Mateo Cociña. Este é o gol, que é un golazo. Imparable. O golazo do Vitoria. Foi a córner, pois na xogada do córner marcou este golazo o equipo coruñés na grela para empatar o partido na Catedral. En a segunda metade Eloi dixo, bueno, ata aquí. Nada, de golazos vaya cousa. Pedía o espazo, pero ao final chegoulle o pé, bueno, o muslo nese caso, e vaya golazo que marca Eloi. Zipi e zape, macho. Dani Sampaio na porta, cada un unha banda e aí está, menudo chirlo 1-2, pois efectivamente. Aí está, vitoria do Lalín que, pois como dicíamos, ten pé medio xa na terceira porque está con 65 puntos. Faltan tamén 6 xornadas na preferente norte. Está agora mesmo 12 puntos por riba do Negreira, así que de gañarlle o Val, se non gaña o Negreira contra o Dumbría, o 12 de abril, que é a seguinte xornada da preferente, será campeón o Lalín de Dani Méndez, campeón máis que xusto e merecido. O Arteixo contra Estradense foi un partidazo. Di por aí Temos que Formoso, unha... menudo chirlo 1-2. Temos unha comida, o ascenso. Lémbrate, hai que sacar o clip. O clip fica boleiro. Hombre. Ao final outra entrevista xa con Dani Méndez, porque claro, non vamos a ir e non facer nada. No, claro. Comer e xa son plan no verán, Comer e entrevistar. Bueno, aí está ben. Un verán entretido no medio do Mundial, fica coa bola, pois... No medio do Mundial. Fica coa bola como contou a Yuba Tip co Ramadán, que cando saltas un cando saltas un par de días tes que recuperalos ao final, non? Pois nós igual, que deixamos entrevistas agora e imos recuperándolas ao final. Un día perdemos directo ás 3 da mañá para seguir un Surinam-Camerún. Veña, non hai problema. A maioría vou velos, así que non hai problema. Sí, eu tamén. Non hai problema. Sobre o Compos, o que dicía Jatalim de que Marse ten secho, estiven falando, xa que estive en Carballo facendo o Bergan o domingo, un pouco da tempada de Secho no Bergan. Hai que lembrar, non sei se ti estás de acordo comigo, que o Bergan ascende en Semana Santa, prácticamente. Porque o Gran Peña pincha xusto os 2 partidos de Semana Santa e o Bergan gaña na grela 0-3 e contra a Sarriana cun menos 0-1. Sí, creo que foi o que se cousa. Ese foi o partido que fomos gravar, que fixen eu a grela e logo vai o saco. E logo pai o saco, correcto. Sí. Ascende prácticamente. No pai o saco, por certo, gol de Maxi Lebrán. Gañou a Sarriana aquel día na Porta Santa. Sí, señor, xa choveu, Sí, pois dicíame en Carballo que antes de esa Semana Santa espectacular para Bergan tiveron que... Bueno, que poñarlle as pilas un poquinho, non? Que frenar os impulsos de trocar de adestrador indo líder. No caso do Compos, eu non sei canta marxe ten, eu creo que hoxe, por exemplo... Bueno, a min, eu son dos que pensa que non podes botar un adestrador sobre o seguinte partido na casa. Ten 2 partidos na casa, o Compos. Xoves, domingo. A min, eu creo que aínda que perda os xoves, o domingo vai estar porque non hai marxe para trocar as cousas. Agora, se acaba a Semana Santa a 5 puntos da Arousa, eu non creo que Secho vai a lomba. Non o sei. Non o teño claro, a verdade, porque tamén vai a... Non, o sea, quen colla o Compos... Teño un nome. Sí, eu tamén o teño. No escenario que non digas Don Luis, por favor. Eu teño un nome de verdad. Luisito, que grande, macho. Dicía que tamén vai a papelón, non? O sea, no escenario que ti pos, por exemplo, a 5 puntos do Arousa e antes de visitar a Lomba no partido máis decisivo da tempada, sen dúbida, posa un novo adestrador? Non sei, eu xa, sinceramente... Eu creo que a presión xa a teñe. Tal e como está a cousa, eu consecho ata o final que pase o que teña que pasar. Eu creo que tamén.
Para mí tamén. Agora, se non gañas ningún dos dous partidos que tes na casa esta semana, Ti tes claro que nese escenario se non gaña ningún dos dous, chao. Non o que ti farías, senón o que pensas que pode pasar se non gaña ningún dos dous. eu sería o que eu faría e o que penso que pasará. A ver, tamén depende moito. Porque se cae o equipo. Sí. Porque serían 3 partidos consecutivos na casa sen gañar. Tamén depende do que faga o Arousa. O sea, se o Compos non Lógicamente, sí, empata claro. os 2 partidos, pero o Arousa perde os 2. Sí, no, claro. Claro. Aí Claro. salvado polos outros, Claro. claro, obviamente. Bueno, pois volvendo ao 11 galego, Dani Sampaio que pon a súa segunda aparición o ese por 2 neste 11 galego 144. Imos co central dereito, temos 3 centrais, 2 carleiros, como decía antes Antón Vieites Porto. Central dereito, o segundo por 2 deste 11 galego 144, non podía ser outro que o golfista Pablo Agulló. Volvemos a terceira. Aí o tedes, pois en ata emoticono de golfista. Se o Compos non soube nin directo ou polo playoff, teríamos un proxecto económico ano que ven que gañas tendes de que perda o Arousa. No, ningunhas. Antón igual máis, porque é do Compos, pero a min tanto me ten. Eu veño aquí a disfrutar, vamos. A min dame absolutamente igual que en ascenda, no sentido de que querendo que ascenda o Compos, porque son de Santiago, son do Compos, eu non me vou a por triste se o Arousa non sube. Porque a min, pues, lógicamente, despois de seguir moitísimo tempo esta categoría, faz amizades e igual teño máis ata no Arousa que no Compos. Non empeces a contar, por si acaso. No. Que dicir eu? A min eu estou aquí para disfrutar. Se me dis o ano do Bergan Gran Peña, pero eran outro tipo de intereses, non? Pois evidentemente prefería que non ascendese o Bergantiños. Neste caso... E con tal de que non ascendan a Secho, non? É un pouco titular. que no. A ver, nunca me diei palabra con Secho, pero creo que... Bueno, sí, na radio, entrevistando, pero me refiro que non lle teño nada en contra, nin lle desexo mal, todo o contrario, que lle vaya o mellor posible a Secho e a todos os galegos, que eu non teño problema ningún. Pablo Agulló. Como estarás hecho ese que lle trocaron a topo... É que pasan moitas cousas. Que lle trocaron a toponimia da súa vila. Porque ele de... Porto do Son o Porto do Son. Sí, señor. A Caniza, ¿no? Cerdedo, a Caniza, amigo da Caniza, parece espectacular. Cerdedo Cotobade, tamén vin por aí, algún máis. Que lle quitaron o guión, tamén a Mondariz Balneario e a Oza Cesures, e despois Cesuras. Meteron artigos e quitaron artigos. Sí. Houve un que trocou de nombre, non sei que de Castrondouro, algo así, bueno, espectacular. Claro, esto para el gesto é un problema, porque agora no mapa dos concellos hai que actualizalo. Claro. Cuidado. Claro. O golfista Pablo Agulló dun Atlético Arteixo que leva unha xeira espectacular, bocata de xamón na Caniza. O golfista que pongo por 2 neste 11 galego. Outra remonta do Atlético Arteixo, abonados a remonta. O equipo de Posi a Posineta, o equipo dos nadadores, o equipo do golfista Pablo Agulló. Un Posi que nos seguiu en Instagram hoxe. Sí, señor. No, outro día, o Benres cando Benres? Sí, o Benres cando saiu publicado que fora o adestrador elixido xunto con Gonza do pasado 11 galego da xornada. Aí foi cando nos seguiu. O Atlético Arteixo leva 6 vitorias e un empate nos últimos 7 partidos. E o golfista non para de marcar. Tes por aí, Antón, os seus datos goleadores? Sí, bueno, é a tempada máis goleadora de Pablo Agulló dende hai 10 anos. Dende a 15-16 que marcou 8 goles co Cerceda. Espectacular. E ademais, pois mira, por exemplo, estes son vídeos do partido contra o Montañeiros, un derbi que remonta o Atlético Arteixo dende o minuto 75, é dicir, perdía 0-2 en Ponte dos Brozos e acaba gañando 3-2, 0-2 no 75, 3-2 acaba o partido con este gol dende o punto de penalti de Pablo Agulló. E esta fin de semana, de novo remontando, Edu Taboada adianta o Estradense, empata o Atlético Arteixo e nas postrimerías, como lle mola moito dicir agora, Antón, cando estás coa frechiña, pois entra, senón nun
rebumbio na área non acaba entrando, pero a Pablo Agulló que fallou o gol da vitoria e tiña que estar neste 11 galego. O día do Montañeiros, que por eso puxen os vídeos, puido acabar ata con 3 goles, o sea, ten 2 balóns ao pau, marca este de penalti, é tremendo, é tremenda a tempada de Pablo Agulló, ademais facendo vestiario, porque non se entende esta xeira deste treito de liga e soñar agora dormindo e pechando a xornada terceiro, o sea, é tremendo o do Atlético Arteixo, non se entende sen ese vestiario, sen ese se parece máis a ti de Jambao, o sea, non se entende sen todo o que está pasando dentro dese vestiario, tamén cando non ian tan ben as cousas, pero sobre todo agora que poden festexar e que ese vestiario é unha auténtica animalada, e sen dúbida un dos artífices e dos causantes de que haxa esa piña tremenda, pois é Pablo Agulló. Menudo baño e masaxe entrevista onte a Agulló na radio, dos equipos que máis me gustaron cando xogaron contra a Arousa, di Pabliño. A ver, baño e masaxe para mí non foi nada. De feito, unha das primeiras preguntas foi Rubén Rivera dixo esta tarde antes do Montañeiros Viveiro que po ano deixabas o fútbol. Agulló dixo, xa me quere retirar. Rubén Rivera. É imposible que se retire. Que mítico. No, que este facer. A ver, eu creo que non, ¿no? Eu creo que non. Imagínate que o Arteixo ascende en playoff. No. Como se vai retirar? Non o imaginas, ¿no? No. Queres quitarlle ferra. Deixa así. É que está a cousa tremenda, ese atasco, esa pelexa pola quinta praza, pero que o Atlético Arteixo xa non pensa nin na quinta praza, está terceiro, empatado a puntos co Somozas, 42, 11ª vitoria do equipo de Posino que vai de tempada, só 4 vitorias menos que o Compostela en toda a tempada. 40 goles a favor, 33 goles en contra, empatado a puntos co Somozas na cuarta posición, terceiro o Arteixo, quinto Gran Peña, Barco, Racing Club Vilalbés 41 puntos, Celtic e Boiro 39, Polvorín, Montañeiros e Estradense, precisamente o rival do Arteixo esta fin de semana, 37. Que? É unha auténtica barbaridade. Eu creo que é a terceira máis... É unha auténtica barbaridade, porque sempre dicíamos, no, a ver quen se mete quinto, tal. Agora xa non é a ver quen se mete quinto. No, que agora hai 3 postos para que? Cantos equipos? Para Donde faz o corte? Alondras, Alondras. ¿No? É que a Alondras hai que metelo aí, claro. porque o Alondras é o equipo de Xeiras este ano. Porque empezou moi ben. Eu non sei se de feito incluso pudo chegar pues a ser líder algunha vez. 3 postos de playoff para 11 equipos. Que se pode meter calquera. A falta de 7 xornadas. Sí, ainda queda moito. Eu non me atrevo a dicir nada. Porque ademais estamos falando de Pablo Agulló, da xeira espectacular do Atlético Arteixo, pero que empecha a defensa de centrais, que empecha o terceiro central, o central da esquerda, é Andrés Calvo do Barco, que se a xeira do Atlético Arteixo é unha auténtica animalada. Pois que che vou dicir da do Centro de Deportes Barco, que é verdade que foi interrumpida por esa derrota contra o Gran Peña, pero foron 5 vitorias consecutivas, derrota contra o Gran Peña, e agora van 4 vitorias consecutivas. O equipo de Agustín Ruiz, que aí non tanto estaba penúltimo clasificado en descenso, e que despois de 9 vitorias en 10 partidos, pois tamén está aí, na pelexa polo playoff, gañándolle o Racing Vilalbés pola mínima nun partido no que ti estiveches, Antón, así que é o teu momento, como Jorge Millán ou Iago Aspas na batea, agora toca a ti. Vitoria pola mínima do Barco de Agustín Ruiz, que aí segue, soñando. Por que non soñar, evidentemente? Por responder ao chat, sí que chegou a debutar Rubén Rivera co Depor en primeira, como titular ademais, e creo que marcou un gol en Copa e todo, hai moitos anos. Deste partido, primeiro que teño que decir, a golpe de 28 de marzo que foi o partido, que frío pasei en Villalba, niño. Madre mía, non é normal. Eu iba abrigado, levaba a chaqueta de inverno e aínda así na cabina deu absolutamente igual. Que frío pasei en Villalba. Que partidazo que fixo o Barco. Sí que é certo que eu creo que diferencia o partido nos primeiros 15 minutos. Para min o Racing Vilalbés entra mellor o partido, podese adiantar, aparece Imanol que saca dúas mans, a dous remates que tamén é certo que foron dende a fora da área, e despois a partir de aí comezou o Barco a mellorar no partido, comezou a chegar, e a xogada do gol é un golazo que acaba marcando Diego Santín. A descarga de Sidibé, ou a asistencia de Sidibé, é un espectáculo. Esta é a xogada do gol, o balón que vai de dereita a esquerda. Por certo, é unha acción do gol na que ven dunha transición do Racing Vilalbés que corta o propio Andrés Calvo, tamén un dos motivos polos que entrou neste 11, e que acaba, como dis, pois nesta maravilla. Sobre todo, primeiro vamos a ver o gol, pero despois hai que poñer plano en Agustín
que remata 2 veces ese balón. Sí, tremendo, E é un golazo, e a deixada de Sidi, que por certo, onte entrevistamos a Nilo Ramos no Galicia en Goles, A descarga espectacular. falando a descarga é unha maravilla. Falando desa aposta de se chegaba aos 10 goles Sidi ou non, contou Nilo que eso foi unha aposta con Rabil Bin, que lle prometeu non sei cantos cartos se chegaba a unha determinada cifra de porterías imbatidas ou se marcaba goles, e Sidi dixo, para mí non hai aposta, e tú e ao final, pois, se non chega a 10 goles, coido que lle toca pagar a Sidi, así que creo que lle vai tocar pagar, porque non leva moitos dende que se descubriu eso de que tiña unha aposta con Nilo, que foi contra o Boiro cando marcou o gol da vitoria. Estivo moi ben, moi gracioso. Esta asistencia ten que valer 0,5. Home, por suposto. 1.000 euros por 10 goles, aí está. Boa asistencia de cabeza, dicía Jatalim. E, ademais de cortar a transición que acaba no gol do Barco, Antón, tamén tivo esta acción defensiva valor gol, prácticamente. No desconto, Andrés Calvo. Xaco Barco que rematou cun futbolista menos, no desconto, no 96, tivo que ser, o que xa digo, unha barbaridade de tempo, aconteceu isto no interior da área. Valor gol, é a vitoria. Son os 3 puntos. Totalmente. A mesma importancia que o gol de Santín, prácticamente. Sí, aí imos a ver como se tira, como vai a presa balón, como festexa tamén, normal. Pero unha acción espectacular que saca costado prácticamente, ¿no? Cas, non sei como hai costillas en galego, pero costillas flotantes. Costelas, ¿no? Pode ser. Pois espectacular o partido de Andrés Calvo, destacado nun Barco que, como decíamos, leva unha xeira espectacular. O de Cubillos do Sil, o leonés, que está nesa segunda etapa no Centro de Deportes Barco, despois de pasar polo Atlético Astorga e polo Vilacañas. Hai 2 tempadas e a tempada pasada, despois de os 5 anos que botou no Barco entre os 5 na terceira federación, entre a tempada 18-19 a 22-23, agora de volta nesta segunda etapa, a Andrés Calvo, que se estrea este ano no 11 galego 144. Por pechar, xa que estiven aí por contar a experiencia completa, non sei como se embarrou tanto ao final do partido, expulsado un futbolista do Barco, bastante riguroso, verdad? Pero despois, a Agustín Ruiz marchou cun cabreo espectacular, marchou expulsado. A xente que está no grupo xa sabe que foi escollido esta semana como mellor adestrador da semana, xunto con Gonza Fernández. E marchou expulsado. O sea, que isto me parece histórico, isto gústame moito. Gústame moito. Pero dicía que como che gusta o tema da testiculina é tremendo, O sea, non quise nin entrevistar do cabreo que tiña, digo, porque me vai a comer o micro. Creo que só veu un cartón amarelo en 7 anos. Marchou expulsado polas protestas. Sí que é certo que non protesta o colexiado directamente, pero comeza a andar como un auténtico non sei como enajenado. Que siga cos demonios, lógicamente, con esa expulsión que non é. O colexiado, a verdad, que o expulsou directamente para min amarela. Non, as protestas son de amarela, non de vermella. Pero ti non sabes como marchou da Magdalena, cabreado, pero vamos, dunha maneira espectacular. Agustín Ruiz, que está a facer un traballo espectacular no Centro de Deportes Barco, nun partido que se embarrou ao final e que non que se tiña que embarrar. Tamén o último para pechar é que os vídeos, bueno, grazas ao Racing Vilalbés, que non é fácil, coa xeira de resultados que leva o equipo de Juan Rodríguez, pois seguir sendo e tendo este trato espectacular que teñen connosco sempre. Así que, aquí, tamén, gracias. Efectivamente. Antón é peor que Mourinho no Madrid. Como llevan as leas nos bancos? No, a ti tamén te chega ben, querido Jatalín. Grandes nenos, di Adri Rodríguez de RNX Foto. Traballazo teu. Calendario de Adri esta fin de semana. A mí vai ser que topemos. E esta fin de semana igual os xoves tamén vai por aí. Claro, xoves incluídos. Igual os xoves vai por aí tamén a algún lado. Imos cos laterais. O lateral dereito xoga no Cultural Maniños e Javi González, di puf, o sea que igual aínda non o sabe. Volvemos a Preferente Norte para falar da sorprendente, ou non tanto, primeira vitoria a domicilio do Cultural Maniños en toda a tempada. Foi na Marosa por 0-2 ante o Burela, e con bastantes cousas que contar, Antón, así que adiante con iso. O gol de Javi foi de penalti, pero que despois o segundo gol é unha acción na que compre como puxo algún por aí, non é o bazo, son ovos revoltos, non, ovos escalzados, como iso, escachaos.
Sí, o roto, ¿no? Directamente. No campo máis bonito de toda Galicia. Sen dúbida, xunto co Salvador Otero. O 0-1 de Javi que chegaba no 82 e no 86 máis ou menos pasaba isto. A parada espectacular, ese despexe non sei a que ven, o balón que se vai a cruceta e chega Cristian para marcar un golazo, a definición complicadísima, con tres futbolistas sobre ela que se lle tiran en riba, e pechar este triunfo do Maniños 0-2. Primeira vitoria como visitante, terceira vitoria na tempada, lógicamente tamén un premio ao traballo, de, facendo spoiler da sección que temos hoxe ao final, do Little Hands Cultural. Cultural Little Hands, ese é meu. Mira que non terás ti que me tes que pisar un dos meus, macho. Sí. Sí, señor. Javi González, o que lle chaman Gonza, que tamén, sí. Bueno, hai que telo en conta. Gonza, que ademais dese gol dende o punto de penalti, por dixeronnos que estivo magnífico nesta vitoria do Cultural Maniños, que se ben é certo, vai ser complicado que lle dea pois puntos e folgos para loitar ou soñar cunha posible permanencia, máis ben é como di Antón, pois logo de moitos anos en estar na... Moi ben o Maniños que na salvación e comeza semanas de resolución. Ollo con Iles, non, a ver. Sendo realistas, están demasiado lonxe, pero é maior que é unha odisea maior que a do Barco con Gonzalo cando dixo que ian xogar playoff estando cuartos pola cola, sí, que non había playoff, que non había playoff daquela. Non había, verdad, que le podía dar para chegar a segunda posición. Creo que está sen equipo Gonzalo, o sea, creo que deixou o fútbol. Non sei se esas declaracións pasaronlle tanto factura ou non, pero aí está. Maniños 15 puntos, un premio un pouco atempada. Huevos rotos nese segundo gol e unha aperta dende aquí o Cultural Maniños e toda a súa boa xente. Nada, pois coller con máis folgos aquí o resto da tempada que queira. Tamén evidentemente moita oportunidade para xente que o ano que ven quere seguir na preferente, non? Para poder chamar a atención de certos equipos. Así que, bueno, rematará esta tempada o mellor posible e dignamente, por suposto, e a vindeira tempada pois a loitar por ascender de novo despois de unha tempada complicada con certas alegrías, como por exemplo que foi esta fin de semana a vitoria na Marosa 0-2 ante o Burela, un Burela que se complica moito, 29 puntos, 15º clasificado, a 2-12 a de Ribeira, a 3 do Vitoria, 27 o Sigüeiro. Por certo, Brais Prados non continúa no Sigüeiro como adestrador, van a polo terceiro adestrador desta tempada, e o Val de Narón 26 puntos. Aquel rapaz que chalao, recordo ese ano seguindo os picazos do Barco. Gonzalo, non sei onde está, eu creo que deixou o fútbol, Gonzalo, ex do Pontevedra B, que firmou no Barco con Lino Estevez, marcou unha morea de goles, aquí en Figa coa bola, indo cuarto pola cola, dixo que aínda podía ascender o Barco. A ver, acabaron 12º ou así ese ano, quero dicir, é verdad que de segundos a 12º hai 10 postos, probablemente 20 puntos ou así, pero bueno, tirouse un triplo non lle saiu, chaval. Antón. Por pechar 9 tempadas de Javi que leva no Maniños, que sabe que subir de segunda a primeira, de primeira a preferente. Un dos capitáns, ou o capitán deste Cultural Maniños, que gustoume moito perdón, que continuo co delirio da fin de semana, xa dixen ao principio, que joder, é difícil que entre xente da Cultural Maniños neste 11 con 3 vitorias na tempada, e ainda así houve moita xente que pediu a Javi González. Entón, sendo a primeira tempada na historia da Cultural Maniños que opta a entrar neste 11 en unha tempada onde case non gañas, que a xente pida un futbolista do equipo, pues. Xa entraron dous sí, bueno, do Maniños, sí. O sea, 3 vitorias e 2 aparicións no 11 galego. Coido que é o síndrome do último. 66%, cuidado, está moi ben. Fai meses falei con el, andaba por Madrid estudando. Pois unha aperta dende aquí o bo de Gonzalo, esclavo das súas verbas aquí por culpa de Jatalim, que colleu aquela declaración, xa, vamos, deulle unha cera ao pobre Gonzalo aquel ano, espectacular. Imos co lateral esquerdo, ademais Antón tamén estivo nese campo, así que fala dende o punto de vista da propiedade, con valor, as súas verbas. Xavi Cidre, lateral esquerdo, e vaya guante, vaya luva nesa perna esquerda. Bo derbi, eu creo. Máis alá do curto resultado, creo que tivo bastante de estuda futuroloxía. Digo que tivo, creo que de todo. Gañou o Coruxo nas Eiroas, Bergantiños 0, Coruxo 1, para se achegar ao playoff. O equipo de Javi Fernández Pereira, pero iso, creo que foi un derbi interesante, Antón. Eu meto este rapaz directo no
11 revelación da tempada. Por como está a acabar a tempada, por como está a ser fundamental nos puntos do Coruxo, nos goles do Coruxo, e porque non é que fora un descoñecido, pero que levaba 6 partidos co Polvorín na terceira, compaxinando entre Polvorín e Club Deportivo Lugo Xuvenil, saindo do Celta, pero con 6 partidos na terceira, que na segunda federación leve 23, este sendo tan importante no lateral esquerdo do Coruxo. A semana pasada marcou un tanto que significou o empate do Coruxo diante do Numancia, e onte no derbi fixo un partidazo, asistiu a Mateo Gandarillas no 0-1, tivo o 0-2 que aparece Santi Canedo para hacer a milagre de cada domingo, pero creo que un lateral esquerdo que ten moitísimo futuro, ano 2006, rematando tempada moi pero que moi ben, como gaña acción por arriba coa cabeza, como se bota o balón longo para gañar metros, ter esa punta de velocidade, e logo mete un centro, que sí que é certo que Fito sae de área, non chega Nacho Pastor, non chega tampouco o lateral esquerdo do Bergan, e Canedo non acerta na saída, e este é a parada de Santi Canedo. Paradón de Santi Canedo, pero que rosquiña lle mete Xavi Cidre, espectacular. Como abre o interior da perna. É unha locura esa rosca que lle mete, perigosísima, porque se non a toca ninguén, como pasou, ten que facer un paradón Santi Canedo se non vai para dentro, e se a toca alguén é gol. Ou sexa que é un balón tremendo. O primeiro gol que lle robamos aí os amigos do Enxogo, porque tamén unha asistencia espectacular. Estou de acordo contigo, un proxecto de lateral esquerdo, e incluso para equipos doble lateral por vos conceptos defensivos, e despois ser un avión e ter esa capacidade de pisar liña de fondo, de poñer vos centros, pois cuidado con Xavi Cidre, que é un nome para apuntar no futuro do fútbol galego. O Coruxo sempre é trampolín para moitos, así que veremos como remata a tempada tanto Xavi Cidre como o Coruxo, pero agora mesmo nunha moi boa posición para soñar co playoff, porque están co 45 puntos, 29 partidos disputados, é dicir, quedan 5 xornadas na segunda federación. O Fabril que deu un paso de xigante para ser campeón, colle 7 puntos de vantaxa co Oviedo Vetusta. Antón xa dá por campeón o equipo de Manuel Pablo, gañoulle 3-0 Atlético Astorga. Unión Deportivo Orense, ese empate que antes comentamos contra o Marino de Luanco, sen goles, coa parada do penalti de Manu Vizoso, 45, empatado co Coruxo. Bergantiños 39, e a Sarriana queda con menos o Numancia nunha expulsión xustiña, cos 2 goles de Clavería e quen de remontar, en a última acción do partido acaba empatando o partido en Los Pajaritos o equipo de Dani Jiménez, que sairía do descenso, pero que con este empate queda con 34 a 1 do play-out que ten o Marino de Luanco e a 36 do Rayo Cantabria. Bergantiños 39 puntos despois deste derbi. Non digas xa está que eres periodista, se sabemos o gafe ese. Bueno, Antón dixo que o Compos ian lle sobrar non sei cantas xornadas, despois dixo que a Arousa lle recortar non sei canto o Compos. Así, o sea, non é gafe, é que vai dicindo unha cousa cada 3-4 semanas en función do que aconteza nos partidos. Dixen dúas cousas e vai a pasar unha das dúas. Home, sí, 50% de acerto, efectivamente. É o que ten. Algo máis da segunda federación que queres comentar, ademais desta vitória do Coruxo no derbi? Contestar ao de Jatalim, que xa dixo 2 veces que pasou no gol do Coruxo na radio, basicamente que se me petou o Quantum. Xusto encendo o micro para narrar o gol, de repente deixo de escoitar, petouse ao nivel de que pensaba que se petara e que non ia poder volver a entrar no resto do partido, porque non me reaccionaba aos estímulos, ata que fixen a mítica española de golpeciño, encender, apagar, e xa de novo todo normal. Por eso non cantei o gol cando foi, senón que o cantei 3 minutos despois, porque tiven que volver a reconectar e tal. E sobre a segunda federación, Fabril campeón, probablemente, bueno, pode ser campeón en Riazor, algo que sería espectacular para os rapaces e para Manuel Pablo no partido contra a Unión Deportiva Ourense de dentro de 2 semanas, domingo 12 da mañá en Riazor. O playoff está espectacular. Gustaríame que se meteran os dous. É complexo, porque van a vir o Salamanca, vai a vir o Numancia, o Real Ávila que de novo resucitou, e a Segoviana, sen estar no seu mellor momento da tempada, ni moito menos 2 de 15, ten que visitar tanto Couto esta fin de semana, domingo a 6, onde estarei eu, como Bao. Pecha a tempada o Coruxo contra a Ximnástica Segoviana. Entón, bueno, a ver se poden meterse os dous nese playoff, e por abaixo non sei en cantos puntos vai a estar a permanencia, teño certo medo polo Bergantiños e pola Sarriana. Creo que o Bergan ten que sumar 2 vitorias, e se o Bergan ten que sumar 2 vitorias, vai pensar que a Sarriana necesita 10 puntos de 15 para a permanencia. Bueno.
Bueno. Eu, mira, como no grupo 4 teño un equipo en puntuación moi similar a Sarriana, incluso en posición tamén moi similar, hai que confiar nos dous. Non sei se necesitarán 10 ou máis ou menos, pero nada, vindeira fin de todos a Rivela, animar a Sarriana, que ademais tamén na terceira é importante que quede a Sarriana. Por certo, seguro que ti sabes máis, eu creo que é o de todos os anos, é sempre a mesma resposta, pero no caso de que non haxa arrastre da segunda federación e ascenda ao galego do playoff, só baixan 2 na terceira, verdade? Sí, claro. Sí, non? Non habería un arrastro, un ascenso máis dende a preferente nin de coña. Non habería un ascenso máis dende a preferente porque basicamente ti non podes... Outro programa ben preparado. Atento que co dianteiro preparei unha para que quede escalado, unha de datos que vas flipar, Jatalín, vas flipar. Ti non podes facer ou de repente Non fallan. atoparche ou inventar un playoff novo para que astende outro máis. No, eu, a ver, por eso dixen que é o de todos os anos, pero é a dúbida que sae aquí, sabes? Que vai saindo no ambiente, cada pero mes de marzo, claro, marzo-abril. Exactamente, cando se empeza a falar de arrastres, pero en principio, se non hai arrastre da Sarriana ou neste caso Bergantiños, ascende o galego do playoff da terceira a segunda federación, pois neste caso concreto o Noia salvaríase, non? Porque está o Cambados penúltimo e o Noia antepenúltimo. Bailan 2, Noia, Cambados e Silva rezan por iso, correcto, di Adrián Rodríguez. Nada máis con Xavi Cidre, coido que non temos moito máis por aí, non? Imos ao centro do campo. Pois, se queres, podemos repasar xornada. Xa dixen no Couto de Unión Deportiva Ourense Segoviana. O Coruxo recibe a Marino del Banco, outro partido tamén a vida ou morte para os dous. O Bergan ten 2 partidos que son 2 finais. Valladolid Promesas, a domicilio ten 33 puntos, o Valladolid Promesas está en descenso, pero que logo hai un Bergantiño Sarriana Mima. que non poden gañar os dous. E a Sarriana tamén ten dobre final, máis ben triple final. Reciben a casa o Sámano esta fin de semana, sábado a 6, que ten que gañar. Vai a Carballo e logo recibe a Marino del Banco. Quer dicir, o calendario da Sarriana é o bonito que xoga contra rivais directos. Ahora, son finais, son finais, lóxicamente. Nada, o Fabril, que xa o dou por ascendido, quédalle agora de derbi de filiais indo a Burgos, logo Unión Deportiva Ourense, Salamanca, Valladolid Promesas e Ávila, pero bueno, eu penso que o Fabril vai ascender, se non en 2 semanas, en 3. Continuamos no 11 galego 144 e imos ao centro do campo. Primeiro metrónomo, un chisquiño por detrás de 2 media puntas. Volvemos a preferente norte para falar de Óscar Fidalgo Fidi do Puebla, que non pobra, porque xa vedes a miña teima con Puebla, que é o único equipo que non traduzo. Despois teño que pelexar con Víctor Arouso, que sempre me estaco de que é Arosa e non Arousa, pero a min Arousa saime só. Vou seguir dicindo Puebla porque non me dá para cambialo, é así. Sí. Galicia en Vilas. Sinto moito. A vitoria do Puebla pola mínima, gol partita de Rubén Ferreiro a pase de Chiño. Polo que estivemos preguntando, os MVPs do partido, Jorge Queiruga, este metrónomo santiagués do ano 2000, Óscar Fidalgo Figui, que estivo magnífico defendendo o balón directo do Miño, tamén moi ben gañando segundos balóns. E imos ver a acción do gol partita do Puebla en balón en longo de Jorge Queiruga, control de Chiño, e ve a chegada en segunda liña despois dun gran recorte de Rubén Ferreiro para facer ese gol da vitoria. Pero bueno, no vestiario coinciden en que Fidi foi dos mellores do partido, sobre todo defensivamente, movendo a fruta dun lado para outro. Tiña que estar neste 11 grado 144. Tamén nos dixeron partido clásico de Chofri. Pouca chegada dos dous equipos, partido igualado, controlado, sen arriscar prácticamente nada e cazando a que tiveron. Partido clásico de Chofri, que tamén foi opción, igual que nas últimas semanas varias veces, de ser o mellor adestrador do 11 galego. Tampouco gañou unha semana máis. Entre Chofri e Sergio Moreira levan sendo subcampións moitos 11 seguidos, pero que é unha boa xeira tamén a do Puebla, que está nun punto similar ao Beluso, en postos máis alto, pero en distancia 6 puntos no sur, e cunha xeira moi boa, Antón. Está a 6 do Betanzos. É o mellor equipo do mes de marzo, 13 de 15, pero non creo que lle dé. Betanzos que continúa con ese partido menos,
contra o Dubra que se ten que reanudar, lembramos, contámoslo cada luns, co Betanzos 0-1 marcador, pero dixen que se iban a meter os que estaban, continuo dicindo que se van a meter os que están. Están en o Sofán, constame que o Sofán está agardando entrar en playoff para sacar o clip de Antón de os clips, porque xa van varios días que o di, de van entrar en playoff os 5 que están para sacarcho, Antón. Sí. E mira que no se fan hai cracks nese vestiario, pero eu creo que se van a meter os que están. Rulo Rolo, espero que seas gafe, Jatalín. Fun mecear, puxenos sin volumen, vou tarde seino polo do Sámano. Nada, eu creo que hai que confiar na Sarriana, hai que confiar nas finais da Sarriana, encher a Ribela e confiar. Aí está o Puebla, que como di Antón é o mellor equipo do mes de marzo nesta preferente norte, Óscar Fidalgo, que representa tamén o seu equipo. Había que meter a un, porque é o que digo, Chofri leva 3-4 votacións a miro adestrador e nunca gaña, así que polo menos pois esta chiscadela ao Puebla, que veremos se nesas últimas xornadas se queren desenganchar a pelesa polo playoff de ascenso nesta preferente norte. Seguimos na preferente norte, da preferente sur só está Jorge Millán neste 11. Hai bastante máis preferente norte, ata 4 xogadores. Este último, Borja Gándara do Dubra, outro que leva coa frechiña cara arriba varias semanas. A semana pasada marcou 2 goles, esta semana marca outros 2. En este caso, os da vitoria do Dubra, Antón. Sí, os da vitoria do Dubra, diante do Sigu, que precipitou ese cese de Brais Prados, de un Sigüeiro que venceu na matinal do domingo no Juan Baleato pola vía rápida, todo hai que dicilo, porque marcou Borja Gándara os 2 primeiros goles na primeira metade para encarrilar bastante o encontro. Este no minuto 2 de partido, a verdade que a combinación é moi boa, e logo a definición de gol ou gol. Esta é unha oportunidade, o resumo estaba feito por Tibi xa, dúas grazas porque non me tive que complicar nada. Este remate do Sigüeiro, a única que tivo o equipo visitante na primeira parte, e aquí nesta acción a pelota parada, gústame como ataca o balón, e o segundo gol do cadro local. Cuidado, bo gol este. Bo gol de Borja Gándara, que como digo é un dos puntais ofensivos deste Dubra nos últimos meses. Non sei se agora é o que dá pase o que recibe ese balón, o certo, pero bueno, tamén puido ter oportunidades para o hat-trick nun partido que subiu Marcos Ordóñez, por certo. E que Jairo López meteulle medo no corpo aí ao Dubra con ese gol no minuto 75. Un partido que finalmente rematou no Juan Baleato coa vitoria do Dubra e os 2 goles de Borja Gándara, 2-1. Con esta vitoria o Dubra queda con 35 puntos, colle vantaxe de 6 puntos respecto do Burela, que agora mesmo marca os postos de descenso. Bueno, está aí en terra de ninguén, ten que facer... ¿Qué? 6 puntiños máis para certificar a permanencia, 3, 4, 5 puntiños máis para certificar a permanencia. Quedan 18, non sei en canto están as contas na preferente, verdad? Pero 40 son moitos. No, sí. Eu creo que cunha vitoria, sí, os 40, veña, 5 puntos máis. Nos 40 penso que pode estar o corte. Non me imagino, a verdad, ao Burela facendo 11-18, nin ao Sigüeiro facendo 13-18, nin ao Val facendo 14-18, pero bueno, penso que o ten feito outro equipo de Xeiras, porque estaba en descenso, comezou a gañar, logo 3 ou 4 derrotas consecutivas e agora 2 semanas seguidas sumando de 3 para volver a sacar da cabeza esos postos baixos da preferente. E o carón de Borja Gándara nesa liña de 2 media puntas temos a Álex Gallar do Clube Deportivo Lugo, que na reestrea de Álex Ortiz como adestrador, despois da incomprensible decisión de botar a Iago Iglesias estando a só un punto do playoff, pois o certo é que lle saiu ben, alo menos nesta primeira xornada, o que tomou a decisión, porque chegou Álex Ortiz, coido que cun fútbol máis pragmático, coido que cun fútbol... Bueno, de meter os 2 dianteiros a xogar, cun tipo por detrás que lles enganche e que faga que os 2 dianteiros fixen centrais e el se mova con moita liberdade. Non estaba Alex Balboa, que nesa posición, tamén Chusalva quizáis, en canto a chegador,
non, pois se os dous dianteiros pelexan cos dous centrais, pois o chegador Alex Balboa ou o chegador Chus Alba podía ter moito peso neste partido no Príncipe Felipe contra o Cacereño, pero finalmente estivo fantástico. Alex Gallar, no Galicia en goles tanto Peli Cantona como Emilio González non pararon de falar del, do seu partido. Ademais asistiu no primeiro tanto de Nico Reniero, que fixo un partidazo de novo. Nico Reniero marca o primeiro e asiste no segundo a Iker Unzueta. Marca o Cacereño nos instantes finais, pero o certo é que o Lugo fixo un bo partido, non sufriu, o Cacereño non tivo opcións, non houbo a sensación de que o Cacereño puidese empatar o partido mal ese gol definitivo. Así que, bueno, con boa presenza tamén aí de afeccionados, boa presenza ou presenza, porque a cada gol parecía que había máis, non? En esta primeira foto hai 4, despois vanse sumando. E aí está, a vitoria do Lugo, Antón, non sei que opinas. Sí, pero bueno, boa presenza, porque eu non me explico porque hai un horario na Primeira Federación que é domingo 9 da noite, en Cáceres, en marzo. É incomprensible, é incomprensible. Sensoria, o domingo ás 5, que foi a Sarriana, facía 2 grados, dixo Rodri. En Cáceres ás 9 da noite, non sei o da Primeira Federación. Si, sei o do Club Deportivo Lugo, que de repente pois pecha a xornada en playoff. E semella que esa decisión tan inesperada e precipitada esta semana tivo efecto. Veremos se mantén ese efecto no tempo dun Club Deportivo Lugo que ten un bo dato pensando nesas opcións de playoff, como tamén ten o Pontevedra, que é o pouco número de partidos que perden. E iso di que compite en cada partido, iso di que sempre ou case sempre suma, e por eso hai que ter esperanzas nese playoff na que o Celta Fortuna está metido, que se vai a meter, e semella que Baracaldo, Zamora están nas illas ascendentes, a Ponferradina tamén, e que os galegos quedaron un pouco aí, digamos, décimo primeiro, está a Pontevedra de Racing Club Ferrol, pero eu manteño as esperanzas en que se acheguen aos portos altos de novo. O vosso compi da radio canta os goles do Lugo como se estivera dormindo. Non, é o estilo de Emilio González. Non é que os cante como se estivese dormindo, é que é o seu estilo. Nos aquí sempre, moitos dos termos que empregamos, por exemplo, gol partita, sempre cun referente, sempre mirándonos no espello, ABP. Sí, señor, un grande, don Emilio González, así que sempre tomando nota de todo o que apunta nas súas narracións. O sábado, especialmente contento, ese clip espectacular. Falando de que selección estabades falando, que entre que adestraba un ex de Club Deportivo Lugo, espectacular. Kirguistán, ¿no? Kirguistán. Espectacular, Emilio Prime. Pois nesta segunda federación o grande esquecido no 11 galego 144 e o Celta Fortuna, con ese golazo de falta de Hugo González e o gol de Bernard Somoa, por certo, en claro fora de xogo, a lo menos na miña opinión. Logo Mister Eusebio decía que a perspectiva poden ganar, non sei, a min se paras o frame cando é o pase, pareceme fora de xogo de Somoa, pero bueno, vale 3 puntos que lle permiten ao equipo de Freddy volver a sendo de vitoria, e non entrou ningún futbolista, tampouco Freddy foi opción porque Antón fixo e decidiu fumar a Freddy da votación de mellor adestrador. Lugo 45 puntos con esa vitoria despois de 3 partidos sen ser quen de conseguila na reestrea de Alex Ortiz, polo que destacamos a Alex Gallar neste 11 grego 144, 34 non son os que ten el. Pontevedra 43 despois de caer ante Zamora no Ruta de la Plata. Racing de Ferrol tamén despois de perder 42 puntos. O Orense de Fútbol 34. Guarenteiro Cabeiro 26 puntos. Non desaoficiado, pero Sí. Pero pinta moi mal. Moi mal. No, sí, a ver, quedan 24, quedan mundo, pero son 8 puntos de diferenza, e sobre todo esa sensación de que se tes que facer 18 de 24 e fixestes 26 de 90, pois home. Pinta feo. Rodrigo Pérez Pardo e Alfonso Pardo son familia, que eu saiba non. Isto decía o xogador... Viviron xuntos, eso sí, cuidado, non sei se pode contar ou non, pero... O xogador de Sabadell, Alex Gallar, que chegou como unha das pezas. Sabadell. Que dixen? Sabadell. Bueno, pues o ex do Ibiza, isto é o que dicía ao rematar o partido en declaracións aos medios oficiais do Clube Deportivo Lugo. Bueno, Alex, estaba el equipo en una situación complicada después de 3 jornadas sin conocer la victoria. Llegan en el mejor momento seguramente a final de mes. ¿Cómo se valora desde el vestuario esta victoria?
Bueno, pues es un chute de energía sobre todo porque veníamos, como bien has dicho, no pasándolo bien, no estaban saliendo los resultados, creo que a nivel de juego pues era mejor el juego que no los resultados. Hoy pues creo que todo ha acompañado, hemos tenido acierto, nos hemos sentido bien y bueno, llega, como dices, también en el mejor momento, quedando pocos partidos y creo que vamos a estar ahí peleando hasta el final. El partido la primera parte está siendo un partido muy cerrado y en esos últimos minutos de la primera mitad os habéis inventado un gol en que tú has sido uno de los protagonistas con la asistencia. Llega en el mejor momento, ¿no? Sí, bueno, creo que me entiendo bien tanto con Nico como con Unzu, siempre estoy pendiente de sus movimientos, sabía en cuanto ha cogido el balón Nico que me la iba a dar y bueno, mi intención siempre es intentar ponerles en ventaja y evidentemente pues he tenido la suerte de dársela a un goleador porque al final muchos de estos pases a veces no acaban en nada, pero dándole a cualquiera de ellos dos pues casi siempre acaban asistencias. Con esta victoria el equipo vuelve a la zona de playoff de ascenso, supongo que ahora el objetivo es afianzarse ahí. Sí, evidentemente ese es el objetivo. Para nosotros es muy importante el partido del domingo contra Osasuna. Creo que en casa... Bueno, Alex... Creo que en casa tenemos que volver a demostrar ser ese equipo fiable, ese equipo que domina, un equipo que es valiente sobre todo. Los dos últimos resultados no han sido buenos y queremos darle a nuestra afición, que hoy también felicito porque el desplazamiento no era fácil y han estado aquí, pues obviamente les queremos dar una alegría, sobre todo en casa, para afianzarnos en esos puestos. Para afianzarnos neses postos, Cacereño 1, Lugo 2, domingo ás 9 da noite o partido e había lucenses aí seguindo o equipo que agora dirixe Alex Ortiz e Alex Gallar, que como di Jatalim chegou a xogar na primeira división, pois pode ser un puntal importante de cara a manter esa posición de playoff no que resta de tempada na primeira federación, primeira aparición lóxicamente no 11 galego esta tempada. E pecha o 11 galego, volvemos a terceira, o carón de Jorge Millán. Xoga, eu personalmente alegrome moito, Fran López, que por certo está en a penaltis hoxe na Radio Galega. Gañou o Gran Peña por 4 goles a 1 ante o Silva en Barreiro. A xira é tremenda tamén do equipo que dirixe Martín Blanco, remontando tamén, porque últimamente os partidos en Barreiro, por exemplo ese que perdeu o Barco nos 10 partidos que leva, 9 vitorias, unha derrota, pois a derrota foi contra o Gran Peña, tamén remontando o equipo de Martín Blanco. Últimamente en Barreiro só pasan cousas maravillosas, espectaculares, como as chilenas de Celerino ou esas remontas épicas que está conseguindo o equipo de Barreiro, que como digo, venceu por 4 goles a 1 o Silva, con 2 goles de Fran López e outra Teixoira de Gastón Celerino. Están quintos agora mesmo, iso sí, empatados co Racing Vilalbés e co Barco. Elevanse en perder 8 partidos. Dende Ousa. Dende Ousa, dende 1 de xaneiro. Sí, o fisioterapeuta, efectivamente. O que dicías do Barreiro son 12 goles nos últimos 3 partidos na casa. Que non deixa a portería cero case nunca, o Gran Peña. Pero que claro, marcando este número de goles, porque tamén anteriormente pues que lle meteu 5 na casa o Noia, é un equipo que se está a mostrar como moi goleador neste 2026 e cunha xera de resultados que aí o ten, quinto clasificado nos postos de playoff, co regreso tamén, non só goleador como está marcando goles Fran López esta tempada, as chilenas de Celerino, cantero que entrou neste 11 con golazos, Antón de Vicente, que tamén dende que volveu neste ano está elevando de que maneira o nivel neste Gran Peña. E con moitos rapaces que xa veremos no futuro, probablemente en equipos de aspiracións maiores, porque é o que xunta moi ben este Gran Peña, non? Nomes para competir por todo, Celerino, Antón de Vicente, Diego Cantero, Andrés Álvarez na portería, e despois xente con moitísima fame e xente tamén recuperando un pouco o sorriso, como coido, que é o caso de Fran López, que, para que despois diga o meu amigo Jatalim que non preparamos os programas, Fran López está a un só partido, é dicir, se xoga 90 minutos máis este ano co Gran Peña, supera o seu número máximo de minutos en toda a súa etapa senior. Selapreferente.com, que a nosa web de referencia non está errada, 2.182 minutos e 19 goles na tempada 2021 co Gran Peña, precisamente na preferente. Ese ano xoga tamén 96 co filial na primeira federación.
cando o Gran Peña aínda tiña ese convenio co Celta. Este ano leva 2136 minutos, 10 goles. A tempada pasada co Alondras, védelo aí, 1685 minutos, 5 goles. E aínda lle quedan 7 partidos. É dicir, aínda pode superar moito o número de minutos e o número de goles. Máximo goleador do Gran Peña. Presuposto máis baixo da categoría, di por aí Manoliño. É unha animalada. 7 finais para soñar co playoff equipo de Martín Blanco. A primeira este xoves ás 12 co Compostela. E, por pechalo, relacionado co de xogar o dobre de minutos este ano en Barreiro que o ano pasado no Morrazo, como a tantos outros que agora gozan pouco a pouco de non sufrir tantas lesións, ánimo dende aquí para Yelko. Quizáis ao final esa coña que se fai agora en redes sociais de que as chilenas de Celerino son máis fáciles de facer no céspede de Barreiro que no do Couto, pois vai un poquinho máis alá, non? O céspede de Barreiro está moi ben e o do Iago Aspas Juncal, o do Morrazo, mellor dito, non do Iago Aspas Juncal, pois era deleznable. Así que, ademais de que Celerino sexa escandalosamente bo, pois unha erviña ben posta, un céspede artificial non queimado, igual, algo influe. Os goles de Fran López, este é o primeiro. Pareceme difícil, a xente pode dicir é un gol de rexeite, sí, pero caza moi arriba, entón creo que o remate é complicado, sai con forza o disparo, non está moi ben o porteiro do Silva, que coido que era mini buggy, pero coido que lle sai arriba o rexeite é máis doado este, aínda que mira como a fulmina pa dentro. Vai meter o pau Anxo, sí, aí está, xa metín o pau. Este o golazo de Teixeira de Celerino, que nese momento era o 3-1, marcou o 4-1 Fran marca o 2-1 e o 4-1, e Celerino o 3-1. Así, o gol do empate marcou no Coira. Así que eses son os 4 goles do Gran Peña, 2 de Fran López, que coido que merece estar moi ledos por el, recuperando tamén ese sorriso. Bueno, moi prematura, non? A súa irrupción co Quinocho, esa foto mítica con Iago Aspas que agora todo o mundo recupera. E ten moito fútbol aínda, 24 aniños, ten moitísimo por dar que falar aínda Fran López no mundo do fútbol. Cantadón de minibugui, aí está, sempre no, tampouco porque toca ese balón bota. No, sempre metendo o dedo na ferida, é o que ten aí. A mí non me parece. Por certo, das fotos que vimos antes que non as mencionei, en Xebre Fotografía, Erika Martínez, que lle fai aí fotos a moita xente, fútbol femenino tamén, Gran Peña, por se queredes seguila en Instagram, pois aí tedes que nos mandou esta foto e tamén a de Fran López esta temporada con eses 2136 minutos e 10 goles que leva xa o ex do Celta, Alondras e outros equipos. Nesa foto que lle puxemos aí un pouco de Super Saiyan con ese pelo longuiño que deixa máis agora. E así quedou este 11 galego 144. Queda a ver a clasificación co Gran Peña, como xa vimos antes, con 41 puntos, 10ª vitoria do equipo de Martín Blanco. Destacado neste 11, Fran López. Dani Sampaio por 2 na porta, Pablo Gulló por 2 central dereito, Andrés Calvo central esquerdo, centro da zaga para Carlos Pacheco, xogadores alta da xornada, Javi González lateral dereito, Xavi Cid lateral esquerdo, Óscar Fidalgo, Borja Gándara e Alex Gallar no centro do campo, arriba, Jorge Millán, o bazo da xornada. Aínda non despertou, porque aínda non recibí ningún WhatsApp de Jorge Millán. Espectacular, segue dormindo, non sei cantas horas está no mexilón, pero é unha animalada que non conteste o teléfono, este rapaz. E Fran López, o seu carón, así que... Non, efectivamente, non contestou. Así que do 11 galego. Por pechar rápidamente co Club Deportivo Lugo, un dato que tiña aquí de Gallar que non apuntei, pero bueno, que fun así improvisando un pouco. Agora, é un tipo que é garantía case de playoff, porque xoga e ascende, creo, 13-14 co Tarrasa, playoff de terceira división, 15-16 co Hércules, xoga playoff pero non ascende porque lles elimina o Cádiz. Cultural Leonesa de Rubén de la Barrera ascende a segunda división, en playoff, marcando na final, na ida e na volta ao Barça B. Logo vai pa Huesca, ascende de segunda a primeira. Xoga co Girona ascenso, playoff de ascenso en segunda, o playoff da Covid, que marca Pere Millán no 96 para o Elche, que lle elimina o Girona. E logo, bueno, Cartaxena, Málaga e Ibiza, e no Ibiza sempre xogou o playoff de ascenso tamén, así que é un tipo que cando menos garante xogar playoff. Toca madeira, que como non o faga este ano co Lugo, me está rachando todo este speech aquí maravilloso que lanzaches. A ver, como queres ubicar agora que xa temos o 11 completo? Como queres organizar? Adestradores. No, primeiro, adestradores destacados, o que haxa. Primeiro,
Primeiro 11 Classic e despois desvarío normal. Vale. O sea, primeiro imos coa polémica, porque o primeiro que temos nos destacados con vídeo é a polémica do Oval Negreira. Entón, do Oval Negreira, bueno, petou o ordenador. Aí está. Sí, polémica, Jatarín. Polémica. Non están os do Negreira, non? É normal que se metan na cova. Minuto 37 da primeira metade. Ese remate que vai a tocar nun futbolista do Negreira. ¿Qué? ¿Qué? É tremendo, Espérate, repe, porque hai repe. ¿Cómo? A ver, por favor, ¿cómo non vas pitar penalti? Non lle fixen repe? Por ahora no. Eu pensaba que sí que lle fixen Ahí repe. está, ahí atés. Ahí está. Ay, por favor. A subir a córner. Eu non sei que tocou o balón. Subí a correr, pero por asubiar algo, ¿no? Digo unha cousa que me podes tachar do que queirades, pero sen posibilidade de tocar balón, para min penalti e expulsión. Hombre, claro. Yo creo que sí, ¿no? A ver, que córner é, tamén che digo, porque toca yo. Sí, que córner, sí. Pero ¿cómo no vas a pitar penalti? Bueno, caray. Bueno, básicamente 0-0, lógicamente. Rematou 0-0 o partido entre o Vale e o Negreira, pero son xogadas que logo isto foi no 37, que despois podía empatar o Negreira e incluso remontar o partido, isto nunca se sabe. Totalmente. Pero bueno, a acción semella moi clara. Semella. É que o Lalín di Escuelmar. Segundo nos dixeron o colexiado que dixo Balón, di Adri Rodríguez. que era un contacto que, claro, como era vermella, non era suficiente para que fora vermella. Non quería dobre castigo. Bueno, pues aí está. Ese é o destacado con vídeo da polémica. Tamén temos destacado con vídeo dun auténtico golazo. Baixamos a primeira Futgal, coido que é grupo 6. Grupo 6, derbi na Gándara. Caselas 1, Caldelas 0. Gol partita de David Castro, imitando a Gastón Celerino, pode ser. Mira, como carga a perna e para dentro. O gol partita para levar un derbi destes que, bueno, que gardas aí para ensinarlle os netos cando os teñas de... Mira, eu gañei un derbi Caselas Caldelas na Gándara con este auténtico golazo de Teixeira. Caselas 1, Caldelas 0 na Gándara. É derbi? Iso dixeron. Ah, entón sí, se dixeron seguro que teña máis idea que a mí. Diría que sí, non? Non é o Ponte Caldelas. É o Caldelas. Pero Caldelas... Entón, claro. Era máis derbi Casera Salvaterra. What of them, non? Claro, what of them. A la vez... At the same time. At the same time. Para min o mellor foi... Pero Caldelas é moi bo, O Caldelas sería o... What of them. Para min o mellor que vin... Little Joint. O mellor... Agora facemos o xogo. Un momento. Pero o mellor que vin foi... a ver se o topo en Twitter, porque non o ardei. Mentres tanto, bueno, da igual. Mentres tanto vou falando do resto de destacados que acarañaron entrar neste 11 que nos deixaste tamén a través das nosas redes sociais. Hugo González, Bernard Somoa e Freddy do Celta Fortuna. Tamén, por certo, renovou Manu Rodríguez co Sporting, Programa preparado. Di Volk. Pedro do Céltica, que marcou de falta un golazo. Un golazo tamén de Nara das Celtas, pero caeron 2-1 no feudo do Pizquerre. Tamén nos din por aquí Alex Tomé Suárez, Jorge Aires, central do Perín, primeira Futbol, que marcou un hat-trick onte. Tomiño, golazo de Gonzalo. Manu Vizoso da Ourense, Manu Vizoso, Millán, o Indio Fernández e Jorge Millán. Hoxe sí que hai vídeo, dixo Adri Tielas, que entrou no 11 galego e non había vídeo. Sí que houve vídeo das paradas de Adri Tielas no Culturalareas 1 Atios 1. Freddy a secas, o noso amigo Freddy, que dixo: Mauro Nores segue a marcar goles con 40 anos, que lle quiten o bailao. Ainda así coido que caeu o Moaña, se non me trabuco.
Empataron 2-2. Empataron a 2, correcto. Freddy Asecas, Jorge Millán, sen dúbida 3 goles e un xogadorazo. Borja Gándara, Posi, Manu Vizoso, Javi González, Indio Fernández, Andrés Salvadón, incrible a corte dunha contra que acabou sendo o gol do Barco, xa entrou Andrés Calvo. Jorge Millán, Jorgito Millán, Hugo Fraga no Oza Coristán cometendo 3 para deixar moi de cara a Liga contra os segundos. Rubén Otero. Tamén dixo aquí Adri Rodríguez, non sei, pero non podedes ouvir o resumo do partido Noia Compos que fixo Jorge Trillo, tamén o vimos aí na súa conta de Instagram. Programa preparado, ti elas e quen máis? Adri, ti elas. O golfista Bulló, Borja Gándara, Gastón Celerino, Manu Vizoso, Carlos Alonso, estiveche no partido ese. Carlos Alonso fixo o partido, central do Coruxo. Xoga de medio centro posicional, de pivote, xoga por diante. La verdad que me gustou, creo que lle dá moito equilibrio ao equipo de Javi Fernández Pereira. Candidato ao Bazo, segundo gol do Maniños, Escorpión, cruceta e gol. Javi González, gol de portería 0 contra o Burela, xa entrou. Manu Vizoso, Javi Maniños, exhibición. Dani Sampaio, Celerino, Luis Bonilla, Rubén Otero, Loi Ferreira, Pedro Delgado, Jorge Aires do Berín e o golfista e Posi, mellor adestrador. Eso foi o que nos deixastes a través das redes sociais, Antón. Sí. Atopache o que máis te gustaba? Sí, no, básicamente despois do que pasou co Celta a la vez do At the Same Time, que foi espectacular. Onte rime moitísimo. Atlético Madrileño 3, Antequera 2. Isto chega a ser un Athletic from Madrid B contra What Was It Before. Antequera, What Was It Before, espectacular. E iso Antes que era levoume a coller a primeira futgal e aí está, dende Edimburgo, boa noite, eu voto por Vizoso polo que sexa, grande, Madialevo, paso ben nesas vacacións, grande. Unha Guinness. Grande, unha Guinness a nosa honra, claro que sí, paso ben. A ver, levounos a que? Ao Little Joint, porriño industrial Little Joint, ¿no? Industrial Little Joint, eu digo, queres que diga nomes? Leches o guión? No. Teño aquí, The Boat. Vale, pero digo e ti tentas adivinar cal é, non? Veña, va. Sea Village Racing Club, ou Racing Club Sea Village. Terceira división. Sea Village. Nin idea. Racing Club Vilalbés. Pero algún son Little Joint. moi rebuscados. Little Sí, Joint, no, vale, sí. espectacular. Un dos meus favoritos, Reading Club, ou Club Reading. Que olemos, ¿no? O Club Lemos. Seashore, que claro, pronunciación de inglés. Seashore. Primeira futgal. Gandía Seashore. Sea Village Look, di Volk. Seashore, non sei. Orilla Mar. Teño moitos, Bueno, C de Mars, que é o C de Marte. Marte, sí. O Tower que tes por aí, o Torre, ¿no? Sí. C de Bridges. As Pontes. Lightning. Luz. Iluminar. No, ni idea. Relámpago. Hoxe aprendemos inglés en Viva Cola, tío. Vale, un dos meus favoritos, Miracle. Un milagro. Milagrosa. A milagrosa, vale. Logo, moi rebuscados, Jaws Lake, que é o Xovelago. Que random este apartado, vos queredes que vos vacile, díjate a Lim. Este, pareceme, probablemente este sexa o meu favorito. Cal era Jaws Lake? Xovelago. Este é o meu favorito, que é Enough Okays, ou como se pronuncia. Enough Okays. O sea, suficientes vales. Sinónimo de suficiente. Bastantes. Basta vales. Mima, o sea. Bueno, logo Little Beach Sporting Club, homenaxe ao Praíña no que xogou no baloncesto. Que hai algún que xa nin sei cal. Fight Bed, que é Camariñas. Este que me encanta. Camariñas é moi bo, Camariñas é moi bo. Fight Bed. Homenaxe aos ovos da boa Ox Did, que boi morto. Logo King Mountain Monterrey, tal, non sei que. E Sporting Team Estrada, que xa está en inglés, só hai que poñer Sporting Team Road, ¿no? Sí, Road, sí. Este xa non sei cal é. Sunbridge Youth. Xuvenil de Pontareas. E o Good Village, que me parece espectacular para rematar. Vilaboa.
Espectacular. Non preparades un programa e hoxe entón perdeu o día con estas chorradas. Es que es literal. Aparte leva todo o día motivadísimo. En plan, buah, preparei algo co do Alavés. Como era o Alavés? Xa non me acordo. At the same time. At the same time. Buah, preparei algo que va boísimo. Hai que falar da guerra e disto, dos nomes en inglés. Estaba todo motivado. New Eso Village. fixe en primeira futgal. Cando baixa, segunda futgal. New Village, Vilalonga, claro. Newport, Porto Novo. Sí, pero Newport moi mítico. Nombre para o PES 2006 sin licencia. Literal, literal. Bueno, antes máis, ¿no? Ahora xa quedei con ganas de... No, non te máis. Poden ir saindo, Está ben, sí señor. Sí señor. Industrial Little Joint, porriño industrial, claro que sí. Que máis? Que máis? Adestradores. No, vale. Conectamos agora con Antón Vieites. Minuto resultado da guerra por Irán. Quen merece o próximo misil? Pode aguantar Irán o asedio dos americanos e israelíes? Bueno, teño un chío que eu metín tamén cos meus amigos nesta tema. E o domingo mandaronme este chío que me parece espectacular. Da cadena SER, última hora, Irán lanza un aviso a Estados Unidos e amenaza con capturar aos seus soldados se hai un ataque terrestre. Abre comillas. Será un buen alimento para los tiburones del Golfo. Espectacular. Espectacular. Despois descubrí unha páxina que é, isto xa é servicio social, Fuel Flow, que é para saber o prezo a tempo real das gasolineiras, ¿vale? Para pola provincia, pola cidade. Estás todo día... No, dándolle F5. Skullman pregunta como está o gasoil. Bueno, dende o último 11 galego baixou un chisco, ¿no? Sí. Teño a sensación. Non enchen o depósito, sí. Pero... Sí, baixou, sí. E pouco máis. Agora a novidade en canto a... É que se pasaron moitas cousas. Entre o da Caniza. Por certo. A sección esta, a mini sección da guerra é maravillosa, pero creo que o algoritmo de YouTube o de falar de búnkers, mísiles, etcétera, creo que non nos beneficia moito. O sea, entre falar en galego, ser uns chaiñas da creación de contido, e ainda por riba falar da guerra, creo que nos está poñendo o algoritmo abaixo de todo, pero encántame esta sección. Pedo vídeo. Comparing.com, eu vexo aí os precios das gasoliñeiras. Baixou para volver a subir como español. A Caniza, di Skullman. Eu repostei, dixo de Leo. Entre o da Caniza, sí, e o comité da segunda división que non quere traballar. Hoxe pasou que Irán destruiu un avión radar de Estados Unidos nunha base en Arabia Saudí, que é a última hora. Que fai Fica coa abuela dentro do comité da federación? Que marche de vacacións por Semana Santa e non vai sancionar este venres, claro que sí. Manda a Fica coa abuela, vacacións para todos. Doenme os ollos, bocata de xamón na Caniza. A Caniza. Gustaríame conectar agora con alguén da Caniza. En directo. Sí. Pues nada. Alcalde, Alcalde, que tal? Boas noites. A vostede preguntaronlle se quería cambiar a toponimia. Que opina vostede da guerra, señor alcalde? Creo que debería de ser unha pregunta clásica. A última vez que respostou, a canto estaba o diésel, señor alcalde? É verdad, a partir de agora, cando haxa entrevistas, porque neste 11 non houve ninguna das dúas. Canto credes que queda de guerra? Claro, canto credes que queda de guerra, onde tes o búnker máis cercano da túa zona en caso de ter que refuxiarte, a canto repostache a última vez que botache gasolina. O alcalde será do PP, imagino, non o sei, non te metas en política, dicía un tipo de rizos con ascendencia uruguaya. Que máis? Nada máis, non? Adestradores, que... No, PSDG PSOE. Adestradores. Luis Antonio Gómez Piña. Un saúdo para él. Un saúdo. Se está vendo, que diga se quere a Caniza ou a Cañiza. Un 67 o diésel outro día, dixo Jatalim. Adestrador do 11 galego, botache? A un 60. Eu que o meu coche é de 95, entón... Claro, é de 95, meu tamén. Oi, pois vai, traco, non? A gasolina... A gasofa está má barata, Adestrador 11 galego 144, gañaron Gonza Fernández do Arousa, que repite por segunda semana consecutiva e pongo por 2, e Agustín Ruiz do Barco con 13 votos, tamén pongo por 2, Alex Ortiz do Lugo 3, Chofri do Puebla 5, Manuel Pablo do Fabril 9, eu votei por Sergio Moreira do Pontevedra B, que quedou con 7. Estou moi de acordo con Carlitos Prego, que dixo que estaba infravalorado o papel de Sergio Moreira do Pontevedra B, que xa é líder da Preferente Sur. Esta fin de semana, non, a vindeira fin de semana hai un Atios Pontevedra B, creo. Sí, a semana de Atios Pontevedra B, semana de
de Arousa Compostela, semana dos que tamén que nos gusta o deporte da pelota laranxa de básquet Coruña Obradoiro, semana de moitas cousas. E que pode ascender o Lalín. Ah, non, a Lalín, sí, claro, que pode ascender o Lalín tamén. Así que veremos, ese 12 de abril vai ser espectacular. Por 2 de Agustín Ruiz e Gonza nun 11 que lembremos quedara a... Sí, con Dani Sampaio na porta por 2, Pablo Agullo por 2, Andrés Calvo, Carlos Pacheco, xogador Xalta, Javi González, Óscar Fidalgo, Xavi Cidre, Alex Gallar, Borja Gandara, Fran López e Jorge Millán, protagonista do bazo da xornada, que aínda segue dormindo. Algo máis? Podemos quedar aquí desbarallando. Sabes canto tempo levamos en directo sen... Hora e 40. Sen haber, efectivamente, 1 hora e 40 minutos sen haber entrevistas. Eu creo que é suficiente. Ben cheja. Nos... A semana que ven que faremos? A semana que ven nada. Bueno, eso, eu xa dixen que os xoves que quen está na lomba que salude e tentarei montar un reel. O domingo no Couto. A semana que ven non hai preferente, así que eu non faría 11 galego porque ademais temos que guardar algún 11 porque quedan 145, 46, 47, 48, 49, 50, quedan 6. E moi xustos, Porque van a quedar 5 partidos de terceira, pero bueno, van a quedar 6 de preferente. Sí, bueno, pero sí, a terceira é playoff. Sí, imos rematar coa preferente. Queredes algo de Glasgow? As pintas non se poden traer, ¿no? Grazas por todo, Anthony Sawmilk e Angel is everything. A ver, is everything Tato is everything. Tato. Y Sawmilk es Vieites, non entendo, Sawmilk. Anthony Sawmilk, Berleite. Vieites, vale. Moi rebuscado. Birras, di Jatalim, efectivamente, eso que queremos de Glasgow. Eu pecharía por aquí, Antón, porque senón... Sí, o luns que repasaremos a está todo rápido. Tato. Son pensades en comer, pero si é de beber. O luns non o sei. En redes sociais seguro, en directo non o creo. Así que en principio en directo verémonos o vindeiro luns, que xa será día 13 de abril. 12. Luns 13. 13? Sí, luns 13. Domingo 12, sábado 11, luns 13. Facedes directo o luns. Acabamos de respondelo, Jatalim. Pensas na birra, claro, e te descentras, tío. Igualmente, Volk, moitas grazas por estar aí uns máis. Veremos, bueno. Imos falando e estad atentos aí ás redes sociais. Nada, unha aperta para Jorge Millán. Forza. Que igual abrimos, o lunes que Forza. ven, non vai a ser. Home, a ver, se polo que sexa hai un troco de adestrador na Sociedade Deportiva de Compostela, verá que abrir. Última hora. 13 do 4, 3 xornadas pasarán de terceira ref. Igual non chegas hecho. Claro, por iso. 3 xornadas, sí, claro, 3 xornadas este xoves. Bueno, pero este xoves xa vamos a actualizar con Antón aí no Arousa. O sea, contido en redes imos seguir facendo. Pasa que directo eu guardaría a bala do 11. Bueno, non sei, imos falando, imos vendo. Senón ao mellor ese luns pola mañá simplemente de aquí ata o 13 de abril sentarnos aquí simplemente facer un repaso a actualidade, algo así, sí. Bueno, podemos ver. Porque aquí ao 13 de abril pode estar a gasolina a 2,50 e É un novo xogo cos nomes que en vez de en inglés sea en francés. E claro, estamos aquí. Ala, xa quedou a cabo nesa batería. Me pillas en francesa, me pillas. En francés. Bueno, amigos, nada máis. Os da preferente son máis vagos que a vos. Bueno, sabes quen sí que son vagos? Estes sí que son vagos. Estes son vagos como eles sós, macho. Manda truco, É que isto é tremendo, Palabra clave, palabra clave, vacacións. Eso sí, e procesións tamén, sí. Eu poría a caniza. A caniza tamén. Palabra clave, a caniza. Así que nada máis, vémonos no vindeiro vídeo directo. de Fica coa bola. Grazas, xente, unha aperta moi forte para todos.